Saudos e benvidos a unha nova edición de Terra 7 días na Sete Televisión. Hoxe unha edición dedicada especialmente ou fundamentalmente ás festas en Ramón e Santa María 2007, aunque non esqueceremos outros temas de actualidade, como por exemplo o sector agrario. Estaremos tamén no mercado comarcal gandeiro de Castro, Riberos do Lea, pero como decíamos, o esencial, o importante desta edición de Terra 7 días na Sete Televisión estará ubicado prácticamente na capital chairega. E daí imos a arrancar, pero mirando hai 8 días concretamente a xira campestre que se celebraba na área recreativa de A Madalena. Unha xira campestre que este ano podríamos decir que bateu todos os récords en canto a asistencia de público. A área da Magdalena en Vilalba convertiuse un ano máis nun inmellorable escenario de diversión e troula durante 2 días. Milleiros de persoas deronse cita para disfrutar en compañía de familiares e amigos da tradicional xira vilalbesa, un dos primeiros eventos festivos das patronais de San Ramón e Santa María. Xente de todos os puntos da comarca chairega xunto con amigos do resto de Galicia e outras comunidades viviron 2 xornadas onde a confraternidade e amizade entre todos os asistentes foron as tónicas principais. Centos de pandillas, na maioría dos casos, con orixinais camisetas pensadas para a ocasión e que quedarán como recordo da xira despois de ser asinadas por parte dos presentes. Xa na xornada do venres estaban a maioría das casetas montadas e o sábado os aparcamentos habilitados para a ocasión na Magdalena foron se enchendo desde primeiras horas da mañá. Para garantir a seguridade do evento contouse ca colaboración da Policía Local, a Garda Civil, Protección Civil e a Cruz Vermella. Este ano, desde a Comisión de Festas, deron especial importancia a sesión Vermú, que se prolongou o sábado desde as 2:30 ata as 5 da tarde. As orquestas encargadas da animación musical foron Tráfico e Samba, que tamén amenizaron a verbena ata as 5 da mañá, momento no que foi turno para a discoteca móvil. O domingo, a sesión Vermú correu por conta da Orquesta Chaston e pola noite esta formación compartiu a súa tarefa co grupo folk Os Cempés. Ata as condicións climatolóxicas deixaron disfrutar da noite do domingo en Vilalba, a pesar das intensas tormentas que se produciron nas proximidades da capital chairega. Ademais do aspecto musical, o prato forte da xira de Vilalba foron as comidas campestres nas casetas habilitadas para a ocasión, algunhas incluso con sofás e camas. Foron moitos tamén os que pernoctaron nas propias casetas e en tendas de campaña na Magdalena. Do ambiente vivido en Vilalba dan boa fe estas declaracións de algúns asistentes. Eu veño de Abadín. Desde Abadín, un incondicional da xira de Vilalba, non? Sí, todos os anos hai que aparecer por aquí. Tal día como hoy é moi importante. Moitos anos vindo xa a este evento. Pois sí, 7 ou 8. E que valoración e que evolución me faz da xira co paso do tempo? Pois que cada día é mellor. Eu creo que isto mellora e cada día o personal está máis animado e cada vez máis temprano. E a ti que máis te gusta de todo o que hai aquí na xira? A música, o ambiente e sobre todo a mesa. A merenda é o importante. Boto algo en falta por aí, Sí? Como que? Non sei, a ver, música, merenda, ambiente... Bueno, de vez en cando algunha muller tamén, ois, vamos a ser unha miña por dentes e tal, pero o tema é importante. Non hai mulleres aquí nesta pandilla? No, hai 3 ou 4, pero xa veñen acompañadas, entón os que estamos solos non nos toca máis que mirar. Tenemos un amigo que viene de Madrid, que hace un viaje largo para venir aquí a la xira, a pagar unos vermús ahora mismo que vamos a la fiesta. Vengo desde Madrid e o resto do grupo de onde sodes? El resto todos de Villalba. Prácticamente todos de Villalba, menos aquel que no sabe muy bien de dónde es, pero bueno, también viene, lo dejamos venir, no hay problema. Isto que iba xedo que todos os anos participades da xira de Vilalba, non? Todos los años. A ver, como vivides esta xornada? Pues muy bien, muy bien. Aquí estamos o inmigrante Maseo, que che digo, que ven un patera desde Madrid para vernos, Bueno, inmigrantes de aquí paló. O máis difícil foi Desde Madrid en patera, aquí a Vilalba, non? o máis difícil foi o Porto de Manzanal. O Puerto de Manzanal. Subilo. O Piedrafita xa Logo viña para acostumbrado. baixalo, Non se achicaba, non, nin nada. achicaba, pero pasou un tráiler en el cine Mamá e a papá e Xa a cheguei. familia. Pero vexo que para ser de Madrid falas o galego perfectamente, non? Eu sou Hai galego emigrante. Entón imagino que a xira de Vilalba todos os anos non a perdes ningún día, non? Perdíme 3 anos polo traballo, pero é un pouco de pecado e hai que procurar vir. Pois, de todo un pouco por aquí, Vilalba, Xermade... Cabrei. Sodes todos chairegos entón, non? Sí, todos da Chaira. Bueno, ven unha rapaza de Mondoñedo. Unha rapaza de Mondoñedo, imagino que a trataredes ben, non? Sí, aquí estamos abertos a todos. Estades abertos a todo. Sí, que veña Non sei se se pode malinterpretar eso. que veña quen queira, chicos e chicas, pero mellor chicas, claro. Eres o único rapaz entre todas as mulleres. Veñen outros 2 rapaces, pero un está ocupado, polo tanto... Entón, bendito eres entre todas elas, non? Sí, bendito entre todas as Que a mujeres. camiseta non pega moito, porque eso de hey, demonio... A que responde? Oh, que somos demonios.
A ver, e a rapaza, que me contas? Como se vive esta xira aquí en Vilalba? Ben, moi ben, paso moi ben. E de onde ves? Eu de Cabreiros. Desde Cabreiros, no Concello de Xermade. Cantos anos levas participando da xira? Pois este é o segundo ano, ainda que o ano pasado non vin con eles nin nada. Ben, pero xa viñeches algún outro ano e quedaron ganas de repetir, non? Sí. A ver, contame, como vivides estas xornadas? Pois comemos e pasámoslo ben, rímonos moito. E bebemos, algo. Sí. Bebedes moito, dice por aquí o rapaz. Eu son moi sano. Non sei, tolear por aí cos amigos. Tolear, a ver, pero tes que especificarme un poquinho máis en que consiste tolear. Bailar, pasalo ben, arrolar. A ver, temos por aquí un rapaz, mira que camiseta esta non é unha camiseta así moi habitual, non? Esta é a da vosa pandilla? Home. Como escollestes? Todos, vamos a comprar igual. Un deseño bastante complicado, non? E non sei despois o frío pola noite aquí na área da Madalena, como será a cousa? É igual. As merendas estiveron animadas por formacións musicais e charangas, e a pesar das moitas horas de música no campo da festa, máis dun puxo de manifesto os seus coñecementos de baile, incluso na propia Craballeira. Pois así transcurreu a xira campestre dentro das festas patronais de San Ramón e Santa María 2007. Así o pasaron tanto os novos como os máis maiores. E unha vez que remata este tipo de festas, os lugares onde se celebran en algúns puntos pues quedan bastante recollidos porque a xente, neste caso, é bastante cívica, ou noutros lugares pues queda completamente desfeita, ou podes ver a desfeita do home neste caso. Despois da festa regresa a calma e despois de 2 días de xira en Vilalba volveu en certo modo a normalidade a capital chairega, aínda que continúan as festas. Os primeiros días desta semana foron de recuperación para estar de novo en forma durante os propios días das patronais. A quen lle aumentou o traballo foi os traballadores do Concello, o Grumir e tamén os operarios da empresa xestora da recollida do lixo en Vilalba. E cunha vez finalizada a xira, de xeito inevitable, a área recreativa da Magdalena e as súas inmediacións quedan cheas de escombro. Aínda que nos últimos anos a conciencia colectiva e o respecto ao medio ambiente foi en aumento e moitos dos asistentes á xira deixaron todo recollido, aínda siguen quedando moitos que se preocupan menos pola limpeza deste lugar. Mesas montadas con vasos e bebidas, residuos orgánicos, lonas, colchóns, sofás e incluso electrodomésticos como televisores e sobre todo frigoríficos e conxeladores daban despois da xira unha mala imaxe a Magdalena. Os peor parados foron os encargados da limpeza desta zona, en parte fincas particulares de xente que deixa de maneira desinteresada os seus terreos para a xira. Unha das empregadas do Grupo Municipal de Intervención Rápida de Vilalba, Dolores Domínguez, deixábanos estas manifestacións acerca do estado da Carballeira despois da xira. A gente de Villalba quiere tener todo muy limpio, pero después a la hora verdad todo lo dejan comer de mierda. No puede ser esto. El alcalde es el que tenía que echar mano de todo para que no pasara esto. Logo, que debería facerse? Pues poner unos carteles prohibido tirar basura y el que tire pues una sanción, punto. O que venga a recogerlo, que es lo que tienen que hacer. Pero nada, todo muy bien, muy bonito todo para la fiesta, pero después, el personal a quitar la mierda de los demás. Y así no podemos tener el campo limpio ni nada. Pola súa banda, o mandatario local destaca que o dispositivo de limpeza está este ano mellor organizado que en edicións pasadas. Incluso o propio domingo pola mañá, apunta Gerardo Criado, xa se levou a cabo unha limpeza rápida do campo da festa. Destaca que os traballos están executando con rapidez para que este enclave recupere o antes posible a súa apariencia habitual. Estes días, pois, o Concello, xunto coa concesionaria do Servicio de Recollida de lixo, a empresa Urbaser, estás a proceder a limpieza e acondicionamento para tratar de deixar unha zona cada vez máis querida non só polos veciños e veciñas de Vilalba, sino pola cantidad cada vez máis importante de xente que visita esa área recreativa, tratar de deixala no mellor estado posible. E a parte do esforzo que se fixo durante eses 2 días de distribuir polas distintas merendas aproximadamente unhas 3.000 bolsas de basura e dotar dunhos contenedores especiales toda aquela zona, 5 contenedores especiales, a parte do operativo dos contenedores normales que xa se puxeron en número suficiente, pois durante esta semana e a semana que ven pois vais a proceder non só a limpieza da zona pública da área recreativa da Madalena, que xa é obrigatorio, senón agradecendo outra vez o que deixaran as fincas os particulares, tamén o Concello, máis a empresa do Baser, pois vais a proceder tamén á limpieza das zonas privadas que se utilizaron ese fin de semana pasado.
Teremos, pois, que tomar aínda maior conciencia e intentar deixar todo máis recollido na xira do próximo ano.